Vou ler un poema de Ricardo Carballo Calero de Futuro Condicional. Non sei se matei, estive na trincheira. Non vi meu enemigo, disparei, non sei se matei. Fun ferido, mas non sei se matei. Toupa cega, non teño outro ollo que o ollo do meu fusil. Se cadra o ten visto o meu enemigo. Olladas de fogo cruzanse entre os dous. Eu e o meu enemigo. Fun ferido, eu non sei se matei.